A pregunta é cando se coñeceron. Don Ramón dixo en varias ocasións que se coñeceran en Toledo, na igrexa de San Tomé, de diante do cadro do enterro do Conde Abad. Cando? Eu calculo que tivo que ser entre finais de novembro de 1920 e 1922, porque na Asamblea de Monforte están xuntos e xa son moi amigos. Por un texto de Ramón Piñeiro, sabemos que Otero di, cando fala del, que fala en varias ocasións, que se coñeceron de diante deste cadro, Otero sempre di o mesmo, que se viron e que a simpatía que naceu entre eles, que foi mutua. Pero é Ramón Piñeiro, nun texto falando sobre Otero Pedrallo, que nos conta que don Ramón andaba por Toledo, pasmando, que era moi habitual nel, facía o moitísimo, non? Aquí o profesor Ramón Villares ten escritos sobre as viaxes, 40 viaxes de Otero Pedrallo a Toledo, o sea, esas viaxes reincidentes son de Madrid, e que ele andaba por ali, por a igrexa de San Tomé, cando sentiu a alguén falar en galego para un grupo de xente sobre o cadro, e entón que se xirou e viu a Castelao, e xa ese día pasearon xuntos por Toledo e estiveron comendo xuntos. En realidade xa se coñecíanse de vista. Miguel Anxo Seixas, no primeiro tomo desa magnífica biografía que fixo sobre Castelao, contanos que Castelao estivo en Ourense en 1920 presentando 19 1920, eso es, entre outubro e novembro, presentando 19 caricaturas no Club Ourensán, que eu creo que debía ser o local das Irmandades da Fala, en Ourense probablemente estivese no Hotel do Niño. E ali víronse, dice o don Ramón, que se encontraron ali con un amigo, con un intermediario, un amigo común, que supongo que sería Vicente Risco, pero que cruzaron breves palabras e palabras de cortesía. E di don Ramón, unha frase que me parece moi bonita, e di, probablemente non lle foi simpático porque eu tiña un tipo demasiado señorito, cuns bigotes grandes. Otero Pedrallo, que aínda anda alrededor de sí, que aínda non está na mesma órbita que Castelao. Bueno, en 1922, na Asamblea das Irmandades da Fala en Monforte, aí sí, xa son amigos. Teño a sensación que isto fluctúa todo o tempo, a sensación. Aí. Coñécense, aquí xa están xuntos, xa non hai dúbida de que son amigos, a foto está moi coñecida, non? Supoño que todo o mundo identifica, aquí está Castelao e aquí está Otero Pedrallo. Bueno, non nos vamos a deter na foto. A partir de aquí a relación é intensa, continua e pasan moito tempo xuntos participando un nas actividades do outro. Sorprendeume moito descubrir que o 28 de maio de 1922 Otero leu, non pronunciou, unha cuidada conferencia en galego na exposición que Castelao tiña no Círculo Recreo de Artesanos de Pontevedra. E hai unha frase aí de Otero Pedrallo falando despois daquela conferencia onde di: Castelao e eu éramos como irmáns, entendíamonos coa mirada no silencio, andivemos xuntos polas corredoiras de Galicia falando cos paisanos. Bueno, un fito así moi importante tamén na vida dos dous é a morte de Pachucho, de Afonso Xesús de Braga, o único fillo de Castelao, porque foi un momento evidentemente moi doloroso para a parella, pasaron moi mal, e don Ramón dixo en varias ocasións que foi a muller de Otero Pedrallo que acougou un pouco a dor de dona Virxinia. Están desfeitos os dous, non? E ela, sobre todo, tardou moito tempo en recuperar. Hai unha carta de Castelao onde Castelao lle di que nunca terá suficiente gratitude para con eles porque foi Fita que lle devolveu a alegría, que lle devolveu o sorriso a Virxinia. Eso tivo que ser no tempo no que ambos eran deputados en Madrid entre 1931 e 1933, porque pasaban moitos días en Madrid a semana e elas tamén ian. E eu sei por alguna das cartas, precisamente a nai, que as dúas les gustaba moitísimo xogar as cartas. Penso que o tute. E penso que ambas tiñan moi mal poder. Entón, bueno, aí están. Esta fotografía é do ingreso de Ramón Otero Pedrallo na Real Academia Galega e isto foi en decembro de 1929 e poucos meses despois fanlle a Otero Pedrallo unha homenaxe moi multitudinaria no Hotel Roba. E nesa homenaxe
xa no banquete, di: homenaxes colectivos deben dedicarse a Castelao, genio cuyos debuxos non son máis que unha pequeña parte de su espírito prodigioso. A raíz da homenaxe en Ourense vai haber unha tentativa en Vigo de facerlle outra homenaxe a Otero Pedrallo, e Otero escribe unha carta en público no xornal do Pueblo Gallego dirixida aos organizadores onde lles di que por favor non o poñan no transo de ter que dicir que non, que él non quere máis homenaxes, que xa tivo unha, que foi excesiva, e di textualmente: quien necesita mejor, a quien es un deber urgente dedicar un enorme homenaje, es a Castelao, el genio actual de Galicia. A homenaxe a Castelao foi no ano 32, teño que atender a tantas cousas que atrapallo, e ainda faltarían 2 anos, non? Para que se fixese esa homenaxe que don Ramón reivindica desde o principio, desde o ano 1930. Esta fotografía está aquí porque representa os deputados galegos en Madrid, e son, aí sí, son anos de moitísima convivencia entre estes 2 amigos que xa se queren como irmáns e que xa se tratan de irmáns. As cartas que conservamos, moitas delas exhumadas polo profesor Enrique Monteagudo, os encabezamentos son sempre iguais: meu querido irmán. En Madrid ían normalmente os martes e volvían os venres, ían un tren nocturno que saía de Pontevedra pola noite, sobre as 9 da noite, paraba en Ourense, entón Castelao collía o tren en Pontevedra e o tren subía en Ourense. Tiñan como deputados, e Paula sabe moito deste asunto, Paula Pais, que está por aí sentada, tiñan dereito a un carné que lles permitía viaxar de balde, pero era un carné que lles daba acceso a segunda clase, non tiñan dereito a ir con cama. E creo que foi moi bon para ambos e moi bon para nós, porque foron horas e horas de conversas no tren e de intimidades, non? De compartir proxectos e de alentar traballos futuros. En Madrid viven no mesmo hotel, están xuntos todos os días. Hai un comentario de Valentín Paz Andrade onde conta que el ia desde onde estaba aloxado o Hotel Regina, que era onde estaban eles aloxados todos os días, e que sempre era Castelao o que baixaba primeiro, e que sempre baixaba moi impresionado, e que lle decía Valentín Paz Andrade: é increíble, este don Ramón é increíble, afeitase, barbease cantando ópera, e acabo de descubrir que lle serven o almorzo 2 veces, non? Onte dicía Siro que cantaba mentre se barbeaba, non? Cando viña á facultade, bueno, pois parece tamén que o traballo, non? Nas cortes tamén lle inspiraba o canto. Da actividade política dos dous pecha, non? Ese vínculo afectivo, ese vínculo fraternal entre eles, e van a sair moitísimos comentarios, hai moitas anécdotas aí. Recollo esta señora porque me parece moi bonita. O 25 de xullo de 1931, no acto de afirmación galeguista no García Barbón de Vigo, di Castelao: están recién nomeados como deputados. O cargo que non sabedes dado, máis que cargo, é unha carga, sobre todo para min. Aquilo que chaman o Congreso é un casino, onde non se atopa un a gusto. E logo fixados, nese mesmo discurso di algo que a mí me parece moi bonito, di: os galegos temos moita imaginación. Os galegos pasounos como aquel home que saiu da súa terra en busca de outras mellores e andou moitos anos por todos os cabos do mundo ata que un día de sol arribou a unha terra fermosa, a máis fermosa que vira nunca. E foi ali onde atopou que aquela terra era a súa propia, aquela de onde saíra tantos anos. Tamén os galegos andamos buscando espíritos mellores, ata que unha mañá de sol encontramos que o noso